Silencio, por favor. Silencio. Silencio. Mire, o abandono sufrido pola poboación este fin de semana nada tiña que ver nin cos incendiarios nin cos lumes arraianos, tiña que ver ca incapacidade da Xunta de xestionar esta emerxencia. A xente sentiuse abandonada, sentíronse abandonados cando chamaron o 112 e non podían obter información sobre os lumes, sentíronse abandonados cando lles dicían que non había bombeiros, e non había bombeiros porque non estaban dispoñibles os efectivos, e xa digo dispoñibles porque non se concatenaron ben os contratos. Se iso era por unha cuestión legal, terán que reformar a lei para que non dé resultados inxustos. Cando lles decían que non había medios de extinción, mentre había parques comarcais na provincia de Lugo, na provincia da Coruña, que non estaban completamente movilizados. Onte amosamos o parte dun parque de bombeiros onde se demostra que non estaban todos os efectivos movilizados. Señor Villares, formule a pregunta, lei de saúde. Sí, chegarei, pero déxeme o tempo porque me fixo perder o tempo vostede. Estamos xa con 2 minutos por riba, casi. Non, 2 minutos por riba, que ocupou vostede, non é? Correcto. Pero, por favor, formule a pregunta. A pregunta ten que ser contextualizada, porque para eso teño outros... Formule a pregunta, por favor. Vivimos unha situación de abandono, porque non funcionaron os